Vaqueiro, que foi hasta agora director do Arquivo Pacheco, a Pablo Prado e Pilar Abaldes, que son traballadores, ex traballadores neste momento do Arquivo Pacheco, que está pasando por un momento, bueno, bastante duro. Non sabemos que é o que vai pasar con el no futuro. Hai noticias confusas que chegan dende o Concello, que insisten en que o Arquivo Pacheco está aberto, pero agora estes tres invitados nos van dicir cal é a situación real que está vivindo o arquivo. Dende a Asociación Cultural O Castro, gustaríanos deixar fe da nosa preocupación pola situación que está a pasar a cultura neste momento, pola actuación que está tendo o Concello. Non é unha actuación exclusiva de Vigo, creemos que en toda Galicia se está vivindo unha situación excepcionalmente grave a respecto da cultura. Estas pequenas cousas son as que nos din cal é a consideración que ten a cultura nesta sociedade. Quizás non fomos capaces de chegar a un acordo básico sobre cales eran as necesidades básicas dunha sociedade a respecto da cultura, así como na educación ou na sanidade sí que chegamos a certos consensos sobre cal é o mínimo que debemos ter para poder dicir que gozamos dunha sanidade ou dunha educación pública. Na cultura non é así. O concepto da cultura que se está manexando por parte das institucións ten moito máis que ver co espectáculo, directamente co negocio, que coa formación da cidadanía. Dende aquí, pois, queremos, con este pequeno acto, contribuir primeiro a información sobre que é o que realmente está pasando e, segundo, unha reivindicación de unha institución que creemos que forma parte xa do herdo cultural desta cidade, que máis que menos estamos emocional ou sentimentalmente ligados ao Arquivo Pacheco. Quixera facer unha brevísima introducción sobre algunhas cousas que teñen que ver isto estrictamente co arquivo, coa fotografía, coa historia, coa nosa propia historia, cos métodos de ver e, en definitiva, que o que quería era mostrar que é o que se perde con un feche, é dicir, que é o que se está perdendo, aparte da cuantificación esa que podemos facer, bueno, pois eles estaban catalogando e documentando ao redor de unhas, eu creo que podía ser sobre 80, 100 fotografías diarias. Eso quere decir que un mes se catalogan pois 3.000 fotografías e que en 2, 3 meses pois se catalogan pois 9.000. É dicir, ao mellor é un pouco exagerado porque estou incluindo festivos, domingos, pero quero dicir que ao mellor en este momento vai por esta gracia de fechar, pois van perdidas 4, 5, 6.000 catalogacións, van perdidas as digitalizacións e van perdidas, aí traio algunha foto concreta sobre este tema, e van perdidas a posibilidade, xa digo, de digitalizacións e, polo tanto, porta aberta para que os fungos e para que a destrucción siga entrando no arquivo. Xa digo que, de algunha maneira, tamén quixera, por decirlo así, informar isto algo isto do punto de vista estrictamente, xa digo, fotográfico, histórico, cultural, etcétera, que era eso. Entón, bueno, comezo a dicir esa idea que hai en Vigo, verdade? Esa foto é de Pacheco. Parece como se houbera unha única persoa que viviu 140 anos e que era un verdadeiro crack da fotografía. Vamos ver, aí, digamos, son varias cousas. Por unha parte é un fotógrafo, por eso en este momento o precisaría esto que estuvera aquí, un fotógrafo italiano que se chamaba Filippo Prosperi, que chega a Vigo aproximadamente no ano 1870, que casa cunha pontevedresa, Cándida Otero, da cal tampouco nunca se fala, pero que, sin embargo, ela colaboraba activamente e era fotógrafa, eso é máis, case toda a especialización do arquivo, do estudo, a levaba ela, esto da galería, e entón, bueno, pois instala un arquivo aquí ao lado, nunha rúa que a temos aí a 50 metros ou a 100 metros de nós, ou menos, a rúa Sombrereiros. Aí estaban o primeiro estudo, anos máis tarde, no ano 80, pasan a unha rúa que tamén temos na outra dirección, a outros 100 metros, que é a Rúa do Triunfo, e finalmente instálanse no ano 84 definitivamente na Rúa do Príncipe, donde o estudo vai ficar até o ano 92, no que fecha definitivamente. El nacera, como digo, en Perugia, é dicir, aproximadamente no ano 15, digo no ano 15 porque el esto morre no 99 e creo que ten exactamente 84 anos cando morre. E ela, non coñecemos a data do seu nacemento, pero. próximo da súa morte, e Sousa, Pacheco, o propio Xaime de Sousa Guedes Pacheco, é un fotógrafo que nace, é unha persoa que nace nunha localidade portuguesa, eu estiven aí, en Freixo de Espadacinta, e se un sobe polo Douro arriba, pois é practicamente a última localidade xa case na fronteira con Salamanca, en plena terra de Trás os Montes. Normalmente a bibliografía sempre di isto, na Serra da Estrela. A Serra da Estrela pois está como a cento e pico quilómetros, é como se dixéramos isto de, eu que sei, pois natural de Santiago na comarca do Ribeiro, unha cousa así. Digo, aí, e aí vos poño un pouco máis sistematizado, bueno, está claro, verdade? É dicir, hai unha liña continua abaixo que é a vermella, que é a liña, digamos, cronolóxica. A primeira liña interrumpida de arriba, en amarelo, é o que dura o estudo Próspero e Otero, xa digo, sucesivamente en Sombrereiros, Triunfo e Príncipe, e en 1879 morre Prosperi. Ela sigue traballando en solitario desde o ano 89 ao ano 9, 9, ao ano 7, no que Pacheco, refírese aos verdes, no que Pacheco chega a Vigo. En 1915 ela morre e el sigue isto desde o ano 15 ao 54 no que morre. El, a medida que isto que se fai cargo do arquivo, vai traendo os seus sobriños portugueses, isto Horacio e César. Horacio é o fotógrafo de choque, por decirlo así, o que fai toda a cuestión de fotorreportaxe, é dicir, todas esas fotos que vemos, pois o que sei de isto, de ciclismo, algunha mostrarei eu aquí, isto, fotos, por exemplo, da guerra de África, eso fai Horacio. Isto, César é un bo laboratorista e o que leva toda a cuestión de retoque, e esencialmente Pacheco, ou por decirlo así, o vello Pacheco é o que isto leva o estudo. Despois, co paso do tempo, teñen dous fillos, Xaime, que morre no 1981, é o pai de Susi Pacheco, que ten hoxe 40 e tantos anos, e Alberto Pacheco, que aínda vive, creo que ten exactamente nestos momentos 88 anos. E esta, xa digo, é dicir, é, por decirlo así, isto, a síntese do que podíamos definir en dúas palabras a evolución do arquivo no tempo. Poño aí Cándido Otero entre interrogación porque eu aposto a que a foto é dela. Ela gaña ademais, é dicir, eles como se chaman, os dous xuntos, conxuntamente, quería dicir, isto, acuden a concursos e gañan os dous, é dicir, e gañan premios independentes. Xa digo, ela, a Cándida Otero nunca se menciona. Entón supoño que este retrato é dela. Como vedes, sempre vai aparecer así, Prosperi e señora, nunca vai aparecer o seu nome, mesmo cando el morre, ela ni siquera chega a chamarse Cándida Otero, sino que pasa a chamarse o estudo viúva de Prosperi. Sempre, digamos, unha vida como de tantas e tantas mulleres pegada a esto, ao seu home. E aquí xa tedes unha foto que e isto é un aspecto interesante que logo falaremos, é dicir, esta foto está cedida por unha persoa que se chama Manuel Nandín, porque resulta que é descendente desta persoa. É dicir, eso é algo que é unha riqueza extraordinaria, é dicir, que unha persoa que hoxe ten 50 e tantos anos de unha done ao arquivo unha fotografía de alguén que viviu pois cento e algo anos antes, pero que, xa digo, da súa familia. Bueno, aquí vos, pois, tamén unha forma de fotografar dese tempo con esa especie de monte, e tamén a forma en que o tempo vai rellando as imaxes e fixádevos como se vai decolorando isto, como en definitiva se vai perdendo. É dicir, tamén isto é unha cuestión, digamos, de tempo, no sentido de que, como decía a canción, non temos todo o tempo do mundo para recuperar ese arquivo. Isto, bueno, pois póñovos, xa digo, vou picando así non, rapidamente, é dicir, tamén se nos dá con este tipo de cousas, con algo posterior, como é dicir, a parte de atrás de unha fotografía, pois dásenos información sobre a, digamos, a estética do deseño isto que acompañaba a fotografía naquel tempo, verdade? E aí tedes unha extraordinaria fotografía, esto seguramente que seguro que é del, non? Esto, bueno, pois aí tedes a campaña de Cuba no ano 86, esto, embarque de tropas para esta. Bueno, mostro isto porque, é dicir, aquí se mostra, bueno, moi deteriorado polo tempo, vedes alí, isto é unha fotografía que existe no arquivo, non existe o original, senón que é unha copia grande en papel pegada a un tableiro e pintado, que lle chamaban iluminada a man, verdade? E eso é o comezo da rúa Colón, é dicir, o que se chamaba daquela a Rúa do Ramal, esa casa que tedes aí, aínda existe hoxe, é o comezo da rúa Colón. Si vos poñedes hoxe, xa digo, na Alameda mirando para o Colón, fixádevos, ao fondo vedes un bosque, e hoxe, pois aí tedes o que vedes, non? Bueno, e aquí traigo esta fotografía porque esta é unha inauguración dunha fonte pública na Guarda, no sentido seguinte, de que el é un fotógrafo, xa digo, eles son uns fotógrafos famosos e a eles encárganse de fotografías non só de Vigo, sino da Guarda, de todo, e temos referencias de eso, pois, en revistas deste momento de gran mérito, como é la Ilustración gallega e asturiana ou la Ilustración cantábrica ou eso. E aí tedes, el desprázase á Guarda para facer. E aí tedes algo, non temos a copia, pero sí que temos ese debuxo, é a inauguración da estatua de Méndez Núñez, esa que temos aí a 300 metros tamén na Alameda, verdade? Esto, bueno, quixera tamén decir que isto é un dibuxo, pero que nos aproxima moito que a fotografía, porque realmente nese tempo, estamos xa digo no último cuarto do século XIX, nese tempo, pois as reproduccións fotográficas na revista facíanse partindo dunha fotografía e un como se chama, un grabado en madeira que era posteriormente o que se imprimía, pero os especialistas eran extraordinarios e se copiaban con gran digamos, pulcritude, como poderemos ver. Aquí temos un detalle estupendo, fixádevos, temos esa fotografía e non digo isto, ao mellor tiña que falalo eles, pero digo que como se resolven certos problemas de documentación, pero tamén o inmenso traballo que isto implica. De repente temos esta fotografía, outra vez é unha fotografía da que descoñecemos toda a referencia, da que descoñecemos, da que non temos ni siquiera a placa, e temos outra vez unha fotografía de 50 ou 60 centímetros pegada a un plafón e pintada. Pero resulta que descubrimos esta fotografía da que temos unha perfecta información. Está publicado en la Ilustración Gallega e Asturiana no ano 81. Se vos dades de conta e comparades, pois é exactamente a mesma fotografía. Vamos á mesma fotografía, aquel debuxo que, aquel grabado, mellor dito, que se fixo, certamente fíxose a partir desta fotografía, e iso nos permite, pois, por exemplo, datar esta fotografía con unha enorme precisión. Xa sabemos, en todo caso, que é anterior ao ano 81, pero que poderíamos decir con un 90 e tantos por cento de probabilidade que é do ano 91 ou do ano 81 ou do ano 80, é dicir, como moito un ano antes. Unha fotografía moi famosa, a do incendio do Rosalía Castro, que era o teatro que estaba onde hoxe está, como ben sabedes, o García Barbón. Bueno, este que foi alcalde de Vigo, Alfredo Pérez Biondi, e traio pois, algo que todo o mundo coñece, a fotografía mítica, tantas veces reproducido, de Castelao. Está un pouco cortada, ten a fotografía moito máis arriba. Eso sería unha, por comentar un aspecto técnico, unha, bueno, técnico ou estético, unha das características de Pacheco, que deixaba inmenso ar por arriba, é dicir que aí o corte que se lle pega é grande. Isto non dispuña eu isto de outra fotografía e non tiña tempo para escanear, pero xa digo, é dicir, debe quedar por riba un espacio equivalente como o que hai entre o seu nariz e arriba, é dicir, que queda un espacio inmenso por riba. Esa, xa digo, era unha característica de Pacheco de fotografar con muitísimo ar. E aquí temos, bueno, pois a Concepción, aí temos aí Soto Pacheco, isto, o que era o fútbol daquel tempo. Hai fotografías que con gran sorte temos o nome do equipo e a data que o puñan normalmente no balón, e aí o Oliva Fútbol Club é 1921. E despois, seguindo co fútbol, estas interpretacións, e a min isto paréceme moi interesante, estas interpretacións de caricatura que fai Pacheco. En ese sentido, digamos, aí nos vemos fotografías que se están reproducindo en Europa, é dicir, fotografías que aparecen nas historias da fotografía. Estou pensando nunha fotografía dun equipo inglés de rugby no que o fotógrafo isto mete nun balón de rugby os retratos de todos os xogadores do equipo. Quero dicir que, neste sentido, xa digo, é dicir, Polo menos nesta liña documental non hai moito que envexar. E aquí, pois é un ciclista famosísimo nese estilo, é dicir, que forma tan diferente de fotografar a hoxe, verdade? É dicir, a xente aí, el illado, esta fotografía hoxe, pois sería difícil de vela. E aí temos algo, trouxen isto, esta fotografía, acábanme de decir Pilar e Pablo, pois que normalmente aparece como a Lexión Cóndor, pero non, por decirlo así, son autóctonos os que desfilan. Quero decir que isto, que de todas maneiras a pegada alemana é tremenda, verdade? Pero non só aí, sino tamén aquí. É dicir, na marca da película. A película é AGFA, non é como sería lóxico pensar, Kodak, unha multinacional, no, e AGFA tamén unha multinacional e de gran calidad da película, pero quero dicir que veíase nestos anos xa rematar a guerra, xa o, digamos, triunfara o golpe militar isto no Estado e o levantamento e, digamos que a presenza alemana xa invadía incluso aspectos como era a técnica e como era estas cousas. Estou terminando e aí temos o que hoxe, é dicir, son os hoteis Universal e Continental. O Universal, como ben sabedes, aínda existe, e no Continental, bueno, pois está ese edificio e aquí estaba o mercado da Laxe e agora está o Bahía de Vigo para o desconcerto e desto mágoa de todos nós. Isto sería, digamos, o contraplano da foto anterior. Aí temos a Praza da Laxe, un monumento, unha arquitectónicamente falando, isto interesante, pois que se decidiu derrubar. E unha cuestión, é dicir, que a nós que lle temos, imagínome que os tres, especial cariño, é unha fotografía que se nos quitaran a data, isto é dos anos 50, nós diríamos que seguramente é dos anos 20, pero non, isto é dos anos 50 porque identificou a fotografía esta nena que agora ten 72 anos, isto, e entón, e iso é o campo de Granada, é dicir, isto é ao pé do Concello, isto é exactamente a Rúa Camelias. Isto, vedes, bueno, eu recordo efectivamente a apertura, cando eu era moi neno, a apertura da Rúa Camelias, non? Facer referencia ao traballo que se fixo no arquivo Pacheco, pero dun modo xenérico, logo Pablo pois, falará pois, do día a día que corresponde, bueno, pois, á verdadeira labor que nós exercíamos. Eu creo que é importante dividir a actividade no Arquivo Pacheco en dúas etapas, que entre os que estamos todos os que formábamos o equipo, ata que despois Víctor pois, deixa de ser o xerente do arquivo e quedámonos, bueno, pois, un pouco así a velas vir, non? Cando Pablo e eu entramos no Arquivo Pacheco, Víctor e a nosa compañeira xa levaban traballando pois, o mellor casi un ano, sí, un ano. No arquivo, e xa había unhas liñas constituídas en canto a traballos a facer anualmente e publicacións que se querían facer, non? Así, pois chegáronse a facer tres exposicións anualmente, bueno, a de mulleres no 2009, os anos oscuros no 2010 e no ano pasado a do mar, que foi no Museo do Mar. A todas esas exposicións acompañouse ao principio de ano unha axenda, que era unha axenda fotográfica temática, e tamén se fixeron publicacións, catálogos de fotografías, como a que acompañou a exposición de mulleres, e tamén pois, se sacou Marcas de Luz, que era unha exposición realizada polo equipo anterior no arquivo. Ademais de todo ese traballo, que era como o traballo máis vistoso das exposicións, dos libros, no arquivo pois, facíanse outro tipo de labores, non? Atendíase a público durante eses 2 anos e medio que Pablo e eu estivemos alí, pois non podemos precisar con exactitude, pero que tiñamos contabilizadas casi 6.000 visitas, que non é moito para un museo, pero si é moito cando a mesma actividade se reproduce día tras día e non se cambian as fotografías e sempre se ofrece o mesmo. Cada día achegábanse ao arquivo moitos investigadores, como hai por aquí, para ilustrar os seus traballos. E nós atendíamos, bueno, pois, ademais as visitas do público en xeral, que viñan pois, así un pouco tamén perdido para coñecer o que era o arquivo. Ademais, durante ese período, produciuse por primeira vez, pois sacouse un concurso, bueno, Víctor pode dar mellor eses datos, pero durante eses 20 anos, dende que o Concello compra os fondos de Pacheco, nas bases dese contrato aparece que ten que convocarse un premio anual. Nunca se convoca ata que este equipo, pois, está dentro do arquivo e sí que se convoca ese concurso. E nunca, a pesar de que parezca mentira, nunca se documentara unha fotografía tal e como vimos antes, é dicir, nunca se soupo que esa fotografía puidera ser unha manifestación de xente de Vigo con bandeiras nazis, nin se soupo nunca o ano, todo eso estaba sen realizar. Entonces, bueno, pois, todo iso viña, pois, construído, todas esas bases e todas esas ideas, viñan dadas, bueno, pois pola idea que Víctor tiña do arquivo, que é pois, a mellor persoa que pode coñecer todo o entramado que hai no arquivo, non? O noso problema parte, pois desde este ano 2011, xustamente desde o mes de setembro, cando se inicia un proceso de desmantelamento, por dicirlo de algunha forma, do que é o arquivo Pacheco. Comezan pola cúspide, deixándonos sin xerente, e a partir de aí, ese proceso de desmantelamento que eu lle chamo foi a sensación que nos vivimos dende dentro, non? Dende aí todas esas liñas que tiñamos de cesión de fotografías, de realización de exposicións, de publicacións, de diversos tipos, todo eso queda paralizado. Non se nos dan ordes directas, pero sí sabemos que non se vai a realizar ningún tipo de acción, estropéanse os ordenadores, nadie vén a arreglar os ordenadores, e empezan a salir en prensa, pois, certas noticias, non? Cando Víctor publica que é cesado, inmediatamente a concelleira de Cultura di que Víctor volverá en decembro e non só eso, que nós, en acordo con eles, imos a cesar rotativamente tamén, pois, nos nosos postos de traballo para que así o arquivo poida continuar. Víctor nunca regresa ao arquivo e nós somos despedidos. O máis curioso de todo é cando 3 días despois de ser despedidos se nos chama para explicar todo o que estamos facendo dentro do arquivo. Durante eses 4 meses nos que Víctor non está, nadie se dirixiu a nós directamente, nin recibimos unha chamada de teléfono. E entón, cando se nos chama e chegamos alí, está a concelleira e todos os técnicos que poidan formar parte da Concellería de Cultura para facernos preguntas durante 2 horas sobre a labor que estábamos facendo no Arquivo Pacheco e sorprendéndose de que tiñamos unha base de datos, de que estábamos atendendo ao público e de que 3, 4 persoas estábamos facendo, pois, o traballo e, pois, xuntando, pois, 25.000 fotografías catalogadas, 6.000 visitas, 100 proxectos, apoiados con fotografías do arquivo. Descoñecían completamente todo iso, en 3 anos non sabían o que se estaba facendo. E o que a min máis me doe de todo isto é que xusto pechan o arquivo no momento no que realmente empeza a dar os seus froitos. É dicir, no momento no que un investigador chega e nós tecleamos na base de datos e hai un resultado, onde podemos, pois ter unha idea, pois, cada vez máis grande de todo o que o arquivo comprende e de dar un mellor servicio. Entonces é aí cando cortan pois, non sei como dicilo, pero é casi un dereito do cidadán vigués que cos seus impostos se lles compra un arquivo e se lles pecha, se lles abre, se lles pecha, se lles abre, e sobre todo porque se truncan un montón de proxectos que quedaron a metade e que están á espera de a saber que pode pasar co arquivo e de como conseguir esas imaxes, non? Único aclarar un pouco mellor que esa base de datos que eles lles interesaba tanto ou lles sorprendía tanto cando nos viñeron a preguntar que era no, cal era a nosa labor, porque en principio consideraban que nós estábamos simplemente pois ao público, non? Ou sexa, nós recibíamos a xente e lles explicábamos unha galería de fotografías como pudo facer agora Víctor neste pase de imaxes, non? Eso formaba parte da nosa labor, pero como parte importante do proceso de catalogación das imaxes, ou sexa, a través de falar coa xente, de explicarlles un pouco o que era o arquivo, moitas veces dábase a sorte de que viña alguén que tiña algún dato sobre algunha imaxe, calquera información ao respecto que pudera axudar a recuperar un pouco a memoria desa imaxe, ou sexa, como ben vos dixo Víctor, todas as 120.000 fotografías que hai no arquivo carecen de información. de primeira man, ou sexa, non hai dato nin de data, nin de lugar, nin de nomes de xente, que é o que estamos a ver, ou sexa, descoñecemos de primeira man que é o que estamos a ver. Entón, para eso é preciso acudir a hemerotecas da época que podan resolver dúbidas como o da Lexión Cóndor, que está repetidamente, aparece trabucado en moitas publicacións. Se acude á hemeroteca, se vai á data dese día, se pode comprobar que a fotografía, efectivamente, a Lexión Cóndor estuvo en Vigo, sacóuselle unha fotografía, pero non é esa, é unha fotografía pois menos espectacular, tal, pero e esta aparece, sen embargo, anos despois desa visita á Lexión Cóndor, e eu, pois, é unha manifestación da cidadanía de Vigo daquelas, non? Ese tipo de información contextual de acontecementos se pode recuperar a través de hemerotecas, buscando na bibliografía, non? Pero tamén hai unha componente moi importante, dunha labor que sí que nos estábamos moi orgullosos de ter feito, que é a recuperación de persoas anónimas, ou sexa, os rostros de moitas das familias. Pacheco tiña unha da súa, unha a labor máis importante, non, pero unha moi grande importancia tiña a súa labor de retratos da xente de Vigo, ou sexa, Pacheco era un estudio onde a xente iba continuamente a facer os seus retratos, como agora nos podemos ir a facer pois, a foto para o carné de conducir ou un retrato da boda, ou queremos recordar un momento da nosa vida para sempre, non? Entón, Pacheco dedicábase a eso, é un traballo moi importante o que ten feito aí. A maior parte, ou un grupo moi grande de fotografías pertence a retrato de particular, de xente, de familias de Vigo, e esa xente, en moitos casos eran xente famosa localmente, non? Persoeiros da época, pero que co paso do tempo pasan a ser tan anónimos como calquer outro, que pois daquelas pois non tuvera unha importancia, por así decir, social, non? Coa labor de pesquisa que se vai facendo coa xente que vai acudindo aí, tanto investigadores, historiadores que podan recoñecer os rostros dos persoeiros, como xente que ven e che dá os datos da súa familia, como esta imaxe, por exemplo, que comentaba antes Víctor, da rapaza que se recoñece a ela nesa imaxe das mulleres levando a mercadorías para pois, vender non sei se era no Mercado do Progreso ou tal, Na rúa. Na rúa do Progreso, e viñan, gracias a eso, pois podemos coñecer cal é a historia vital que hai detrás desa imaxe, ou sexa, esa muller che conta que viñan pois camiñando dende Beade, con pés descalzos, unha información pois tan trascendental como pode ser saber que esa persoa que estamos a ver é Castelao e quen era Castelao, non? Porque a información que nos reporta Ángela Rodríguez, que foi a muller que se recoñeceu, nos dá unha información valiosísima de como era o contexto social dese momento, non? Ou sexa, eran os anos 50 e, como dicía Víctor, pois, nos podíamos pensar que podía ser moito antes, non? Eso quere dicir, pois, a perdurabilidade que tuvo a situación no rural galego, non? De pois, non evolución, por así decir, si está ben empregada esa palabra, no concepto da liña histórica, non? Que temos como avance da moda e da situación da muller, da situación da propia cidade urbanística, non? Entón, a nosa labor iba na dirección de salvar a memoria desas imaxes, ou sexa, salvar o recordo que poda ter a cidadanía de que o que estamos a ver. Entón, é unha loita contra o tempo, non só a nivel dos fungos que van comendo as propias placas, ou sexa, non só a nivel da desaparición física desas imaxes, sino a nivel da desaparición do recordo da cidadanía de Vigo, ou sexa, nos 20 anos, isto é un dato que sempre dicimos, que nos 20 anos que leva aberto Pacheco, canta xente maior pudo ter desaparecido que podía lembrar quen era esa xente que estaba aí retratada, non? Ou sexa, e eso son, hai unha frase que di Que cada vello que desaparece é unha biblioteca que desaparece con el, non? Entonces, nós eso o vivimos ao día alí traballando, porque cada vez que viña unha persoa con 80, 90 anos e conservaba a lucidez e recoñecía, vías como ao pequeno que era Vigo daquelas, ou sexa, como se recoñecía toda a xente e bueno, recuperabas un montón de información, non? Bueno, nós estábamos a elaborar, aparte de atender a xente, estábamos a elaborar unha base de datos que, por así decir, un buscador, como pode ser, pois, non sei, Google, para a xente que non este iniciada en eso. Entón ti aí tecleabas, ou estaba pensado para que nun futuro a xente teclease unha palabra, pois chegaba a xente con intereses do máis variopinto, non? Hai xente que lle interesaban os tranvías de Vigo, hai xente que lle interesaba o hockey, o deporte femenino, ou bueno, diversos temas, non? E entón, pois, pinchando a palabra tranvía, por ese concepto tan simple como pinchar a palabra tranvía, te reducía o número de 120.000 fotografías a 200 fotografías, por exemplo, e entón era moito máis viable chegar ás imaxes que ilustraran os traballos de cada un dos investigadores que alí fosen, non? Ou, grazas aos cidadáns que viñan alí e daban aos datos das súas familias, moitas veces hubo xente que recuperou imaxes dos seus familiares ou se atopou a sí mesma, e entonces que é un choque aínda moito máis impactante que unha ilustración para un traballo, non? Atoparte cun familiar, un antecesor teu ou ti mesmo incluso, non? Había xente, pois, de idade que se topaba. E nós estábamos facendo esa labor que queda totalmente truncada agora, e incluso co descoñecemento dos propios das propias persoas que están traballando no Concello, porque un investigador que sigue acudindo ahora, que volveron a abrir entre aspas, non? O arquivo, hai unha persoa que levaba unha investigación, quedou tamén truncado ao seu traballo, non? Entón agora sigue interesado en recuperar esas imaxes, e foi alí e comentounos que buscando nos ordenadores accedía a información privada de xente, ou sexa, claro, eses datos eran os que nós introducíamos de todas as persoas que viñan e dicían esta son eu, Ángela Rodríguez, e son esta nena que iba a vender a súa verdura a rúa do Progreso, non? Entonces nos introducíamos os nomes da rapaza nas fotografías como se correspondían e as mulleres que recoñeceu, pero tamén os datos persoais de quen era esa muller que daba información, o teléfono e tal, por se en un futuro houbera que contrastar eses datos ou tal. Pero claro, sempre persoal do arquivo, non un visitante da institución, non? Entonces eso non pode estar de cara ao público. Pois eso amosa, ahora creo que xa se resolveu porque esa persoa se queixou e tal, ao día seguinte de terse queixado eu recibín un mail do Concello pedindo por escrito cal era o noso traballo outra vez, ou sexa, 3 días despois de ternos chamado, de ternos non renovado o contrato aos que traballábamos alí, nos chamaron, como vos contou Pili, pero hai moi pouquiño tamén recibín un traballo, un mail pedindo a mesma información que xa nos fixeran dar alí, ou sexa, non sei, dá unha sensación de unha hipocresía por un lado, unha deixadez, un desinterés completo por un arquivo que para eles pois ao mellor é unha fonte de titulares, pero nada máis. Entonces non hai como un aprecio por ese patrimonio, ese tesouro que hai aí en imaxes e en recordo de a Vigo, que se vai a perder, ou sexa, é un feito si non continúa a labor de recuperación dese traballo, non? Sí que están saíndo ahora noticias porque nós estamos todos os xoves ás 12 entregando sinaturas de xente que despois vos pasaremos, aquí tedes tamén para asinar, se non fixéchedes xa. Todos os xoves ás 12 facemos unha sistemática entrega das sinaturas que vamos recopilando en prol da nosa causa, non? E entonces sistemáticamente tamén aparecen nos medios de comunicación afíns ao Concello novas de. O Arquivo Pacheco está aberto, o Arquivo Pacheco é moi accesible, a un clic, todo este tipo de titulares que durante todo o tempo que nós estivemos traballando alí, nunca o Faro de Vigo dedicou tanto espacio para o Arquivo Pacheco, ou sexa, dubido que para moitos dos museos que ten a cidade, non? E sistemáticamente todas as semanas aparece, é curioso. Entonces, por unha banda xenera carraxe tamén na xente que sabe a situación real, pero por outra tamén dá a entender o que lles molesta que se mova a xente, non? Ou sexa, o que se molesta que a xente intente superar ese poder que moitas veces está mal utilizado, non? É dicir, hai un problema que é importante e é o egoísmo de certas persoas que, sin coñecementos, queren ser directores do arquivo. É dicir, estou me referindo a certos funcionarios. É así, é dicir, e é un problema cando ti queres, nunca mellor dito, funcionar e estás dependendo de alguén que pola cal teñen que pasar os papéis. E esas persoas estarán, é o vello dito de poñer ao raposo a cuidar o galiñeiro. É dicir, ti dependes de alguén que ten en perspectiva ser director do arquivo e entón dirá, canto peor, mellor, canto peor funcione esa persoa, pois máis posibilidades teño eu de colocarme aquí. Ben, isto, falando de eso, iso todo é así, pero ademais hai máis cousas. Quero dicir que é, porque, por que dixen isto? Porque se está vendo sistematicamente o arquivo desde un punto de vista, o punto de vista documental pero aí hai máis cousas. Aparte de todo eso, hai o asunto de como eso pode servir de iniciación non só ao coñecemento da cidade, da historia de Galicia e do país, porque aí hai moitísimas fotos, como vimos aí unha da Guarda, de Ourense, de Pontecesures, de Catoira, de Carnota, de non sei que, de Malpica, e estamos vendo o país, pero non é só eso, senón, digamos, da interacción do país coa fotografía, é dicir, aí non é só que se nos mostre a información da cidade ou do país, sino que tamén se mostra unha forma específica de fotografar e tamén unha forma específica de ver o mundo e de situarse, digamos, frente, por exemplo, é dicir, ver como fotografaba Pacheco ao home e como fotografa a muller, é toda un, digamos, é todo un manifesto ideolóxico. Entón, aparte de é dicir, eso que estás comentando, dame pé para outra cousa. Eles agora, como dixo Pablo, reabren o arquivo. Que se entende por reabrir arquivo? Arquivo? Coller catro ordenadores no donde está na Casa das Artes, un no Concello e un aquí mesmo. Chega unha persoa de seguranza e pola mañán clic, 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 encende e marcha. E iso é o que se entende polo arquivo. Para eso tes unha solución infinitamente máis barata, máis eficaz e moito máis global. Colgas todo en internet e xa está. Pero o que non din, e iso é certo, o arquivo Pacheco dio o xornal vigués a un clic. Sí. E agora digo, e o proceso de documentación? E o proceso de digitalización? E o proceso de difusión do arquivo a través de exposicións? E o proceso de producción de libros? E o proceso de documentación? Quen documenta eso? Nada. E o proceso de recollida de información? Nada. E o proceso de fornecemento de información? Nada. E o proceso de teses do doutoramento que quedaron cortadas, libros de asociacións veciñais, aí saíron libros de Teix, de Cabral, de non sei que tal, é dicir, por informacións tal, e por asesoramento directo noso. Todo eso, nada de nada. E que, bueno, é que sería, de verdad, a cadratura do círculo conseguir que un museo funcionara sin traballadores. Isto xa sería.